¿Qué tal? Que tal, Alejandro? Aquí estamos, papando frío. Pero como pode ser que este mellor día na Antártida que aquí? Sempre fai frío, A cantos grados estás? Pois agora estaremos a 5 ou 6 baixo cero, fácil. Bueno, como Lalín. Como Lalín. Dixen ben, non? Tu eres de Lalín. Son de Lalín, son de Lalín. E cantos días levas xa aí na Antártida? Pois 102 días ahora mesmo. 102 días seguidos un detrás do outro. Un detrás do outro, sen parar. Ostras, e canto che queda? Pois hasta o 4 de maio, por aí. Me cago na mar, Tu traballas no Hespérides? Que é un buque... Traballo no Hespérides. É un buque... Bueno, é científico realmente, non? É de investigación, sí. De investigación. Que estades investigando? Pois, investigan moitas cousas, demasiadas para a miña cabeza. A ver se investigan por que suben tanto os aguacates e os kiwis. Neso andan. Porque ti eres sarxento da Armada, cal é a túa función específica aí na Antártida? Eu son un contramaestre aquí do Hespérides, axudar na logística, levar as zodias ás playas, axudar a botar os sensores pola popa, o que nos manden, vamos. Porque o barco está fondeado ahora mismo. No, estamos navegando. Ah, estás navegando sempre? Prácticamente. Ostras, e como é a vida aí? Bueno, hai que abrigarse moito, eso é o principal. Tú ahora estás... traballar todos os días. Ahora estás no barco, non? Estou no barco, estou navegando. Vale. A ver, enséñanos un pouco por aí, a ver que hai por aí. Ves? Buah. Que pasada. Estamos navegando con cousas largadas. Vese que o mar está tranquilo, pero bueno, o frío está aí, Que hora é ahora mismo aí? Aquí son as 6 da tarde. Sí, as 6:15, non? Aquí son as 10:15. Sí, exacto, 4 horas. Son 4 horas menos, non? Sí. Ostras, que cando dixeche todos os días que levas aí, houve aquí no plató como un wow. Sabes, que a ver, desde aquí parece moi duro. Entendo que a ti é o que che gusta tamén, e a parte do teu... Non? Pero non estaba aquí, Tu tes onde está a tua familia? Está en Lalín. En Lalín. E dixeche que volvías en maio. En maio volvo. Bueno, ainda logo vai. Aí acaba a misión ou que? Acabámosla agora, xa dentro de pouco, pero hai que volver. É un mes de volta. Porque o barco onde ten a súa base? Ten en Galicia, non? No, ten en Cartagena. E tú podes ver Land Rover aí, que dicir, aí vese a gallega perfectamente. Sí, perfectamente. Joder, hai sitios aquí ao lado de Santiago que non se ve. E aí na Antártida... No barco? É que pareceu-nos ver alguén correndo por o barco. Sí, hai. Estarán roubando algo. Cobre. Os científicos son deportistas tamén. Home, que aí... Quer dicir, cando non estás traballando, que faz? Pois ves películas, faz deporte ou mira o bicherío todo o que hai. Que bicherío hai? Hai ballenas, hai focas, hai pingüis por todas partes. Claro, galiñas aí nada. A ver, cheiran parecido, E aí que comedes? Pois temos suerte, porque o cociñeiro e o de Víveres son gallegos, son os dos de Ferrol. Que dices? Así que comemos bien. Menos mal se chega a ser inglés o cociñeiro. Non comemos nada. E aí é cando é noite, entón? Aí son as 6:15 e xa vai ser noite ou ainda non? No, ainda hasta as 9 da noite non se fai noite. Pasa que aí non madrugades, non? Pa que? Pa que? É día todo o tempo. A que hora te levantas tú pola mañá? 7 da mañá ou así. Sempre tuvestes un vicio no ejército de madrugar, que a mí non me... Cando fun eu a mili xa estabades con esa mierda de madrugar, que a mí non me convencía eso. Xa. O sea, que sodes polo menos 3 galegos aí, ou que? Somos 12 en total. Somos 4 militares e os outros son civiles. No, digo galegos.
Sí. 4 galegos militares e os outros civiles. 12 en total. E en total en toda a expedición? Somos ahora mismo 90 e pico, pero somos 50 de dotación. Guau. Hai que levarse ben, Non queda outra. Non queda outra, porque aí teste que levar ben. Oye, o que parece é precioso, no? Todo... O que vedes nas imaxes non é a realidade, No? A realidade é moito mellor. É moito mellor. É precioso. Podesme dar outra volta aí que me encantou, para ver un pouco aí, para ver o mar por aí. É que é espectacular, A luz. Mira que é con un móvil, non? Mira. Guau. Que maravilla, Que bonito. Que bonito. Alejandro, que a nós fainos moita ilusión que nos sigas e tamén estamos moi orgullosos da xente como a ti que está facendo, evidentemente, cousas para que a nosa vida millore, non?